Hola, sodes Verónica e Noelia, non? Sí, sí. E esta sala a que está dedicada? Esta sala está dedicada aos aparellos de labranza. Podemos ver nesta parede, por exemplo, os xugos que levaban os animais para tirar do carro, que temos aí. Isto é un arado, estos son grades, que era para facer os montóns de terra. Logo nesta mesa podemos diferenciar diversos aparellos de labranza máis pequenos, como son arfouces, o sacho, unha peza de arado de ferro, un martelo, o pico. Isto que hai aquí un fol de ferreiro, isto é un arado que temos de ferro. Estos son colmenas, iso é para sulfatar, e aquilo dali é unha balanza. Logo a peza principal desta sala é o carro, e logo naquela parede aqueles objetos colgados usábanse para poñer os animais para que os xugos non mancasen, e algúns tiñan unha capa exterior que se usaba para espantar as moscas. Logo naquela parede podemos ver a gadaña, o engazo, o sacho e nesa esquina a forcanza ou forquita. E aquí nesta parte temos unha pequena zona de cociña, é unha espeteira que servía para colgar os diversos aparellos e por as cuncas. E aquí temos a gramalleira, estos son 3 pés para facer a comida, isto é para meter o pan no forno, isto é para moer o café. E aquí nesta mesa temos diferentes especies de cuncas, algunhas son de barro, outras de madeira. E logo aquí temos un trozo do muiño de pedra que se usaba para moer o millo dos animais. Temos tamén un candil que é anterior aos de aceite, que levaba carburo por dentro e servía para lumear as casas e soltaba por aquí unha llamiña azul. Moi ben, gracias. Hola, como te chamas? Arturo. E que nos vas a contar desta área do museo? Os voy a contar o pasillo do Museo Etnográfico e os voy a explicar primeiro a colmena, es o sitio onde vivían as abellas, e os voy a mostrar esta imagen, no os gustaría verla? Por dentro, non? Sí, aquí, en unha colmena bella onde estaban situadas... De cortiza, non? Sí, feita de cortiza. Aquí están todo tipo de muiños, un muiño de peón e un muiño normal, aquí tenemos todas sus partes. Y esto es toda a arquitectura dos árabes, donde ya había... Pois esta zona está dedicada ás abellas, non? O mel e as abellas, ese será. Sí, non exactamente, pero está sobre rastrelo, chaves, masteros, coitelos, todo tipo de arquitectura dos árabes. Logo aquí tenemos todo tipo de candís e de farais, que pueden ser de carburo, de gas, de aceite, tenemos aquí todos os exemplos. Logo todo tipo de chaves, que valen para todas as portas. E logo isto é todo la exposición dos reos, de Semana Santa, todo... Tedes libros antiguos? Sí, da Semana Santa, dos reos, da arquitectura popular galega. Todos os exemplos, e todo isto é toda a arquitectura popular na primeira orellana, donde isto era unha cuadra, donde estaban os animais situados, e logo arriba estaba o piso, donde vivían as persoas. Logo todo isto é o hábitat rural galega, e ido evolucionando en Espella. Temos todos os exemplos do croquis, de casas, de todo. E isto é a famosa caballeira, donde era donde se metía o cabalo, o burro. E isto é unha alfarsa, donde está feita de coro moi duro para non molestar ao burro. E isto é o museo para que a persona estuviera sentada aí a gusto. Logo isto é o cinturón, para pasar para que non se movera a caballeira. Logo isto son ferros para que aguante os pés as persoas. E que é isto que está aquí no corredor? Si, isto é esa famosa chouricera onde se trituraban os chourizos, aquí se ponía un cubo e logo un embudo, e logo con este puñal triturábase. Moi ben. Bueno, pois... Moitas gracias. Sí. Hola, como vos chamades? Hola, son Raquel. Eu Uxía. E a que está dedicada esta área do museo? A cestería. Nela podese dividir varias partes. Os aparellos do carpinteiro, ali están os do zapateiro, e despois, nas demais mesas, elementos comuns. Na mesa do carpinteiro destacan os 2 cepillos, aquí metías a lixa, este con mellor superficie. O serruncho, a coitela, a maza, o compás, o aixó que se utilizaba para medir o grosor destas tiras, e despois isto que servía de lixa e para marcar.
de diferente grosor. Porque tedes aquí unha cesta que sería o resultado final do traballo. Despois aquí, o aparello do zapateiro están as subelas. Son as que se utilizaban para facer o goco nos zocos. Despois aquí temos elementos comuns que serían as 4 leiteiras, os estribos e as peneiras, cada un de diferente tamaño. Tamén temos cestas de diferentes usos. Temos esta que serviría para ventiño, utilizaríase con isto de aquí, e isto poríase na cabeza. Esta parte de aquí quedaría detrás e apoyaríase a cesta, se soportaríamos menos peso. E tamén temos isto, para poñerlo no burro, colocaríase nas dúas partes. E despois as diferentes cestas serían para adorno. Acá vese como se fan as cestas, máis aparellos que usaban os zapateiros cos nomes, e o carpinteiro e os zoqueiros. E despois temos os elementos que constituyen os cruceiros: a cruz, o capitel, o varal, o pedestal e a plataforma. Moi ben, pois moitas gracias. Nada, já está. Hola, outra vez vos, que nos vais explicar aquí? Pois esta é a sala de cerámica na que temos varios obxetos feitos con arcilla e temos a peza fundamental que é o torno. Sentábanse aí e puñan aquí unha perna, e coa outra iban dando voltas para ir dando a forma. Este xarrón é feito neste torno que nos prestaron. Despois hai figuriñas de cerámica e platos. Temos aquí a amboa, que se empregaba para verter sustancias e líquidos, e ten como peculiaridade que ten un buraco polo cal saía. Tamén está a cantimplora para os viaxes. Unha cunca de barro. Tamén están as mazas de leite que a tapa podíase pôr de diferentes formas e así podíase mazar de leite. Isto é un boleiro. Metíase o pan dentro e ao redor puñase brasas, de modo que se quentaba o pan. E unhas currecumas. Puñase debaixo das cubas para recoller o viño que iba caendo. Aquí hai diferentes xarras. Despois no medio está o canaval. Enchíase de viño e le colgábase cá. O pucheiro e tamén algunha fonte. E despois, estes son remates de tellado, para adornar. É un quentador de pés. Enchíase de agua quente e puñase na cama. Este de tamaño da cama de matrimonio. E aí abaixo está o meleiro. Usábase para guardar mel e tamén para amasar o leite. Nestes paneis de aquí podemos ver diferentes sitios de Galicia onde se daba cerámica. En Mondoñedo, Bundibós, Loñoa, Buño, Niño d'Avia e moitos outros. Aquí veríase o torno, que sería como este, e como se fai un xarrón e como se pinta. Tamén temos aquí as partes do torno. Moitas gracias. Hola, como vos chamades? Hola, yo me llamo Soraya. Yo Nuno. Esto es la parte del proceso del liño. Esta es la planta original. Se sementa en mayo, tiene que tener abundante agua y se recoge en julio. Pasa por distintos procesos. El primero es este, pasar por los ripos, que son 3 diferentes, que se puede apreciar aquí restos de cáscaras. Después pasa con el mazo, que hay este tipo y este tipo. Los mazos. Después de los mazos pasa a las espadelas, que es para separar las febras buenas de las malas. Después pasa a esto. ¿Cómo se llama este aparello? Se llama sete espadelas, que es de la familia de la espadela. Esto es para sacar el abundante agua que tiene. Después se va quedando así y ya pasamos al proceso de dentro. Hola Nuno, que nos vas a contar? Aqui temos coisas que pertencem ao tear. Isto é um tear de flecos que se incorpora no próprio tear. Depois aqui há distintos tipos de roca e distintos tamanhos que se usava para ir desfiando mais a linha.
Isto é uma lançadeira que servia para passar entre o linho e para dar um espaço. Isto é um rastrelo ou um pente que servia para pentear o linho. Há diferentes tipos. Isto é uma roca mais larga. Depois uma de bandeira, que tem diferentes buracos porque nem todas as pessoas eram do mesmo tamanho, da mesma estatura, então era para facilitar. Isso girava, non? Daba voltas. Sim. Depois isto são 2 tipos de sarilho que serviam para o mesmo. Isto é o tiar. É dicir, a peza estrela deste rincón do museo é o tear, que temos un tear completo, Sí. que hasta podría funcionar. Sí, sí. Só ten a peza reconstruída. Sim. Também temos aquele ali, que era como tem aqueles pintos, que era para poner o linho em zigue-zague, para depois ser mais fácil de trabalhar. Ali naquele canto temos diferentes tipos de medida, que se cambiava por a que está agora aqui no tear, e dava diferentes medidas de linho. Aqui há 2 tipos de mantas. Uma é linho, só o linho, e outra é linho normal e linho tintado. Moi ben, moitas gracias. Eu creo que che quedou algo por contarnos. Sí, mira, aquí está a famosa bicicleta onde os nenos pasaban o tempo, está fabricada en madeira durante que o fixeron moitos nenos. O sea, unha bicicleta totalmente construída en madeira. Sí, feita por os nenos, para pasar o tempo, porque se aburrían moito e pasaban por aí moito tempo, hacían o que queran con el.